Bueno, o que imos facer agora é isto que vai anos tamén o mellor, igual que os modelos 3D, sería máis impensable, que unha investigadora desta universidade, bueno, de Galicia, que se formou fora, que se leestes o currículo de María Loureiro, unha das cousas que quixo reflectir é que, sobre todo, está moi orgullosa de que se tivese ofrecido a oportunidade de voltar a Galicia. O que pasa é que ten unha componente de electrón, ora que xa creo que me está, non sei se me está escoitando, non me está escoitando, pero, bueno, está en Galicia, pero como a reclaman... María. María está retornando, pero digo que é moi importante que ela quixera volver, xa se nos está a sentar por aí. Eu vou a facer a singularidade. Boa tarde, María. Bo día, María, non? Vou a facer a singularidade. Esta mañá fixen como unha presentación conxunta de todo o elenco de relatores e relatoras. Aquí as compañeras e os compañeros do Consello xa transmitiron a todas as persoas que nos acompañan os vosos currícula, pero eu estaba a dicir que quería singularizar o teu por ese efecto de ida e volta, pero é o anelo que todos queremos, que a xente saia, se forme, pero volte, non? E, aparte dos premios e recoñecementos que ten María, cando a convocamos para este tema, ela comentounos que iba a facer algo singular, que iba a poñer en valor tamén o noso patrimonio, facendo da adversidade virtude, non? Porque vai 11 anos e hoxe era portal de moitos xornais que o resultado do xuicio do Prestige, ti non o viches desde alá, pero parece que todo é unha oportunidade mediática, vais a dar a coñecer precisamente no 11º aniversario do Prestige, ese fatídico 13 de novembro, non? Entonces, María actuou como perito convocada pola Fiscalía para cuantificar o que foi o desastre do Prestige. Aquí a verdad que vai 11 anos nos impregnamos do Prestige con fondo pesar, pero hai que decir que desta desafortunada circunstancia tamén foi unha fonte de coñecemento, non? Co anelo de que non se volva a repetir. E me gustaría, ademais, rendir unha homenaxe aos compañeiros da comisión que fixeron precisamente un estudo sobre todo o coñecemento que se aportou no desastre do Prestige. E, bueno, hoxe xa sería, xa que todos se apuntan aos titulares, pois claro, aquí como coordinadora pois xa me encantaría que hoxe se dese o resultado e, ademais, se revalorizase a valía dos estudos de María, dicindo en que medida a cuantificación que ela fixo pode ser ese retorno despois de un infortunio para Galicia. Pero, bueno, eu creo que isto é unha parte salientable do seu currícula, é unha forma de voltar a Galicia e axudar no desastre. E agora que creo que as probas de sonido funcionan, decirvos que como vai a funcionar isto é que a boa de María vai entrar directamente... xa temos aí. Aquí tedes a María Loureiro, vos vai a saudar, despois ela vai a dar o seu relatorio e eu vou a facer de mando mar por medio, porque, según me vai indicando, eu irei pasando as transparencias pois para evitar cuestións máis sofisticadas de outro tipo de interferencias na rede. Entonces, benvida e cando queiras, estamos todos esperando para escoitarte. Bueno, pues antes de nada, moitísimas gracias, Elena, por esta amabilísima presentación e convite a estas xornadas que son extraordinariamente interesantes. É unha mágoa para mí non estar aí, sinto moitísimo. Darvos as grazas por a convite, por ter a oportunidade ainda así, e a flexibilidade que destes, de que a pesar de que non estaba aí, contarvos un pouco como poden os modelos socioeconómicos contribuir ao entendemento ou non entendemento do que son shocks á natureza ou comportamento humano. Entón, de verdade que agradezo moitísimo a oportunidade. De feito, sempre quixen ir á sede
do Consello da Cultura Galega e nunca cheguei a ir. Entón, bueno, a verse para a próxima. Entonces, gracias a todos os convidados, e gracias a ti, Elena, en especial, por a amabilidade e flexibilidade que presentaches a hora de axudarme a compatibilizar a miña estadía aquí esta semana na Universidade de Zacatecas, no que é o módulo de desenvolvemento sostible, onde di un curso de economía ambiental con esta posibilidade de entrar por Skype para a conferencia de hoxe. Bueno, sin máis dilación, se lles parece ben, vamos a proceder logo, antes de que se nos corte, estou preocupada. Entón, o título da miña presentación é un pouco ata onde chegan os modelos socioeconómicos na vertente explicativa. A temos por aí? Un segundiño, porque eu entendo que hai que quedarlle a Skype e ahora entrar, como estaba todo, non quería ser que nos tragas. Aceptar e ahora se llegamos aí. Pois son a túas mans. Cando queiras. Xa estamos vendo a primeira presentación. Pois perfecto. Pois antes de nada, como decía, moitísimas grazas polo convite, para mí é unha imensa oportunidade compartir pois algúns dos achegos que fixen no ámbito da socioeconomía en Galicia relacionado cos recursos naturais, en concreto hoxe cos recursos marinos. En efecto, como ti decías, Elena, hoxe aparece como portada de algúns xornais o feito de que a catástrofe, de que o xuízo do Prestige ou da sentenza do Prestige darás a coñecer o vindeiro día 13. Bueno, confiamos que sexa unha sentenza razoable con respecto aos danos ocasionados. Eu aquí vou facer un pouco hoxe unha reflexión sobre o que foron os impactos máis grandes acontecidos, como se mediron e cales son as dificultades máis grandes á hora de medirlo. Se cais eso nos pode axudar para crear o que se chama resiliencia ecosistémica. Se, por desgraza, nalgúna vez volve a acontecer algo así, estar mellor preparados para afrontalo tamén desde un punto de vista socioeconómico e ambiental. Bueno, pois, como podemos observar, se pasamos á seguinte diapositiva, o obxectivo dos modelos socioeconómicos non é outro que entender ou ter un poder explicativo sobre o comportamento humano. Comportamento humano relacionado con que? Relacionado con shocks, alteracións do medio ambiente, pero tamén unha capacidade preditiva, unha capacidade de tratar de entender, bueno, cales poden ser as consecuencias no futuro. Os datos en sí poden ser tanto recolleitas de estadísticas como de individuos, porque vamos a considerar tamén que moitas veces non temos os datos per se, temos que recollelos a través de estadísticas que nosotros elaboramos. E, por outra banda, lóxicamente, tamén temos que considerar outra serie de cousas. Entón, temos o feito de que en moitísimas ocasións xa, para empezar, non hai datos. Vamos a ter que partir da creación dun cuestionario para establecer os datos de partida. Eso en moitísimas ocasións vai a ser un problema dificultoso, pois é caro. Agora ben, pero se pasamos á seguinte diapositiva, vemos que a complexidade do comportamento humano non é fácil de predicir. Entón, a primeira limitación dos modelos socioeconómicos é o feito de que o comportamento humano é complexo. Polo tanto, calquer modelo que non incluya vertentes socioculturais, emocionais ou de trasfondo emocional e psicolóxico non acertará no que é a predicción e entendemento do comportamento humano. Especialmente cando falamos de valores relacionados ca natureza e tamén cando falamos de percepcións hacia o medio, entendemento do noso medio e demais. Polo tanto, o que nos vamos a topar é que moitas veces os datos, a grosso modo, non reflexan as preferencias nin as accións de mercado que se están a levar a cabo con determinados bens e servicios. E aí teremos a nosa primeira pedra de escollo que temos que superar. Polo tanto, para comenzar, temos xa un problema moitas veces en ocasións de datos, pero por outra tamén temos que ser conscientes de que un modelo puramente matemático, estrictamente matemático, sen engadir a vertente emocional, cultural e de trasfondo psicolóxico, non vai acertar a hora de predicir o comportamento humano. O comportamento humano é complexo, moi complexo, e, polo tanto, vamos a ter que facer análisis multisectoriais e análise tamén con múltiples equipos, análisis multidisciplinais para tratar de afrontar algúns dos problemas cos que nos vamos a topar. En concreto, eu agora lles vou a comentar un par de cousiñas con referencia ao estudo que se fixo para a Fiscalía no que é a estimación dos servicios ecosistémicos perdidos polo accidente do buque Prestige. Non sei se me están escoitando ben, escoitanme? Perfectamente. Pois moi ben. Pois, con permiso, sigo porque non vai a ser que se nos corte, despois, se eso, reenganchamos e tomamos as medidas. Bueno, pois,
Decirlles que, efectivamente, os modelos socioeconómicos son extraordinariamente útiles, pero agora ben, necesitamos máis variables explicativas. É dicir, temos que entender ben o que é o coñecemento humano, a relación do ser humano co medio, antes de modelizar o seu comportamento. Por outra banda, tamén temos que considerar que temos sistemas complexos. Aquí agora non únicamente vamos a falar en moitas ocasións de modelo socioeconómico, senón que imos ter que ampliálo ao que é máis un modelo bioeconómico. Por unha banda, imos ter o que son os aspectos biolóxicos do sistema e, por outra, imos ter a interacción dos humanos con ese sistema. Entón, hoxe en día, no ámbito da socioeconomía, está moi de moda, estáse poñendo de relevancia o que son os modelos bioeconómicos, e de feito xa hai unha sociedade internacional de bioeconomía que estuda a relación entre o home e o medio ambiente. Polo tanto, tamén é importante recoñecer que necesitamos desos equipos internacionais, interdisciplinais, internacionais e cais tamén, para estimar o que é os valores dos servizos ecosistémicos perdidos en algunhas circunstancias. E este foi o caso do accidente do buque Prestige. Entón, o que imos a estimar, no caso da pericial para o buque Prestige, o que se fixo foi estimar todos os valores que a naturaleza deixou de proporcionar debido ao shock ambiental que aconteceu, e pasalo a unidades monetarias. E por que pasalo a unidades monetarias? Non habería outras unidades ecolóxicas equivalentes? Pois sí, pero a forma de reclamación ante un xuízo en España é solicitar unha compensación económica, entre outras posibles cousas. Entón, aquí o que se pretende é estimar, entón, o que foi o traballo presentado á Fiscalía, a estimación dos servizos ecosistémicos perdidos polo accidente do buque Prestige. Pasemos logo á seguinte diapositiva. Helena, non as vexo, non sei en cal vas. Servizos ecosistémicos, aplicacións actuais. Pois perfecto, pois aquí temos xa que o feito de que o noso estudo marcase noutros estudos que xa aconteceron a nivel internacional están acontecendo. Por exemplo, o Banco Mundial xa creou un amplo manual de como valorar servizos ecosistémicos complexos. E ten un programa de investigación que se chama WAVES, Ondas, WAVES Partnerships, donde proporciona unha inmensa información aos investigadores para modelizar todos estes valores ecosistémicos que nos produce un medio natural, sexa un medio natural mariño, forestal, etc. E tamén hai, ademais, a hora de valorar estes servizos ecosistémicos, xa hai moito software aplicado para hectáreas concretas, por exemplo, de bosques tropicais, zonas amazónicas, etc. E xa hai software desenvolvido por Stanford e outras institucións, chamanse, e incluso na Universidade de Minnesota teñen un software que se chama Invest, que ven aí vostedes, e que ese software xa nos permite valorar en termos monetarios o que é o valor económico producido por unha hectárea do terreo en cuestión que se estude. Ben, nosotros aquí en Galicia non podemos aplicar ditos softwares porque partimos dunha situación base na que non temos suficiente información para crear ou introducir todas as variables necesarias como input dentro do software. Entón, partimos a proceder ao que é un análise que non necesariamente é peor, pode ser moito mellor, con menos error de medida, pero ten que ser máis elaborado, entre comillas, máis doméstico, feito na casa, digamos. Entón, pasemos a ver este estudo do que é a metodoloxía. Que metodoloxía empregamos, como estimamos os costes sociais do buque Prestige. Ben, había uns custos directos que eran relativamente sinxelos de estimar. Os custos de limpeza, os custos de restauración. Estes custos xa se obtiveron por parte da reclamación que fixo o Estado español. O cal aí simplemente tiñamos que ver canto reclamou o Estado español en base aquí. Pero o que máis nos interesaba a nós non eran os custos directos a co que acontecían de inmediato despois do que é o shock e o problema do Prestige, senón máis os custos indirectos tamén a outros a medio prazo. En concreto, houve uns danos moi considerables aos recursos mariños, tanto en termos de prezos, que se deprimiron moito nos mercados, tamén de imaxe, como consecuencia, a imaxe e a reputación dos peixes e pescados galegos, que se sufriu un gran impacto, así como tamén outros danos ao stock puramente pesqueiro, verdade? E tamén houve outros danos encadenados, danos ao sector conserveiro, ao sector industrial, tamén pérdidas no sector marítimo, no sector turístico, tamén houve perdas moi considerables, ademais do que foron danos á saúde aos voluntarios e o que tamén determinamos aquí como o dano ambiental puro ou o que é o dano moral.
o dano que nos fixeron por afectar os nosos ecosistemas, o moito que nos doeu. Entón, todos estes elementos configuran o que é a reclamación do custo económico social total, que é o que presentou a Fiscalía, os 4.328 millóns de euros, aos que fai referencia a moitas notas de prensa. Entón, aí xa vemos unha valoración que contén tamén o que son outros gastos directos de execución por parte do Estado español, porque a Fiscalía tomou tiña a obriga de reclamar por parte de todos, é dicir, por parte dos afectados, tamén do Estado español, unha visión conxunto. Entón, como procedemos a facer isto? Bueno, pois a seguinte PowerPoint fai referencia ao que é a metodoloxía, a estimación. Aí temos varias técnicas de valoración empregadas, varias técnicas ambientais comumente empregadas. Eu tratei de facer en fincapé de que moitas destas técnicas xa se empregaran anteriormente noutros accidentes previos. Por exemplo, no caso da estimación da perda de imaxe turística, empregamos o que se chama o método de custo de viaxe, que tamén xa fora empregado no Exxon Valdés. Pérdida de imaxe dos peixes e pescados galegos, pois tamén o fixemos a través do que son modelos de prezos hedónicos, que tamén se empregaran no caso da Exxon Valdés para ver canto cae a reputación colectiva dun ben. Despois tamén fixemos o que son o estudo de danos ambientais puros en Galicia para o total español, empregando tamén o método que Richard Carson e Michael Hahnemann desenvolveu no 91 a raíz do Exxon Valdés e que chegou a ser o que é o estudo de referencia. Nós tivemos unha gran oportunidade de replicar e refacer o estudo adaptando ao caso galego e de aí sacamos unha publicación bastante citada. E despois tamén tiñamos danos á saúde dos voluntarios, onde tamén hai unhas formas específicas de valorar. Teño que decir que só engadimos danos ou impactos a moi curto plazo na saúde dos voluntarios. Tivera sido moi interesante facer un análisis causal a medio prazo. Pero que acontece? Pois o que acontece en moitísimas ocasións. Non temos un bo punto de referencia, é dicir, non temos a situación ex ante do prestige da historia médica deses voluntarios para coñecer como evolucionaron e estudar a posible relación causa-efecto. Entón, o problema de causa-efecto, a relación causa-efecto é moi importante en todas as ciencias, en ciencias sociais, por suposto, tamén, e, sobre todo, nun xuízo cando hai que declarar para defender a unha reclamación concreta. Como consecuencia, que se fixo aquí? Aquí verán que se optou por, na seguinte diapositiva van ver as premisas de traballo, e as premisas de traballo xa lles indico que foron relativamente conservadoras. E conservadoras por qué? Bueno, pois porque queríamos buscar credibilidade. Entón, cando presentamos este estudo, se defendeu o 21 de maio, pois era a primeira vez que en España se presentaba un estudo académico do que é un impacto dun gran accidente ambiental para reclamar un dano. Entón, hai que sentar bases, e determinamos facelo de forma prudente, non por aminorar o dano, non era para nada en ningún dos epígrafes a nosa intención, senón por facer a estimación extraordinariamente creíble e que non fora fácil de erosionar por outras partes. Entón, nos baseamos en datos oficiais para pesca e turismo. Sabemos que aí hai desacordo, sabemos que os pescadores teñen outros datos, pero, sin embargo, temos que empregar fontes oficiais á hora de reclamar o dano. Tamén, por exemplo, o que decidimos foi, obviamente, homoxenizar todo e presentalo en unidades monetarias do 2011. Claro, a catástrofe aconteceu en 2002 e seguiu ata o 2003 e así sucesivamente. Agora ben, o momento de reclamar é o 2011, entón se expresa todo en unidades monetarias. Perdón, foi o 2012, pero non ter o IPC final para o ano 2012, empregamos o 2011. A nosa área xeográfica é a Galicia e a Cornisa Cantábrica. Somos ben coñecedores de que Portugal tamén foi afectado, e tamén Francia. Agora ben, Portugal nunca presentou ningún estudo de impacto, co cal non podíamos ter base científica para reclamar por eles ou incluílos neste estudo. E, por outra parte, escollemos dous escenarios, vale? Un escenario máis a curto prazo, curtoprazista completo, hasta o ano 2004, que era o momento onde ainda había operacións de limpeza, e despois ata o ano 2006, xa máis a medio prazo. Agora ben, comezamos logo co que son as pérdidas do sector pesqueiro. O noso obxectivo, como decía, é computar o que son os servicios ambientais perdidos durante a catástrofe do Prestige.
Non lles vou contar todos os epígrafes, non podemos por razón de tempo, estou encantada de compartir con vostedes a partir da semana que ven, a partir de mércores, creo que é, non? Cando vai haber pois a sentencia, eu estou encantada de compartir todo tipo de información con vostedes, pero hoxe por razóns de tempo, pois non me podo meter en todos os detalles cicais, pero encantada queda a súa disposición para todo. Bueno, pois vexamos logo as perdas do sector pesqueiro. Claro, nunha imaxe, nunha foto que podemos observar na seguinte diapositiva como evolucionan as capturas, vemos que, lóxicamente, hai dous elementos. Punto 1. Os datos da Xunta indican simplemente que un análisis de medias temporal o grande crecemento e impacto do shock do Prestige, pero tamén indican algo máis. Indican que as capturas xa viñan decrecendo de antes. E tamén as estadísticas teñen outro problema. As estadísticas teñen o problema de que non se pode separar pesca local ou pesca de baixura da que pode ser pesca de altura ou de gran altura, que será pesca internacional. Entón, xa partimos tamén con algún problema nesas enquisas globais, pero imos a depuralas. E decimos, de feito, que esta non é unha boa forma de presentar ou estimar danos, porque, como lles digo, non podemos diferenciar pesca local de pesca internacional. Entón, na seguinte diapositiva, verán que fixemos o seguinte. Un elemento moi importante a hora de definir shocks nun ecosistema é tomar un ano base. O ano base é crucial. O período base é crucial para tomalo como testemunha para reclamar. Entón, temos que ver cal a situación de partida antes do Prestige e comparala coa situación pós. E podemos facer este análisis tan sofisticado como queiramos. Pero nun ámbito da socioeconomía, primeiro temos que ver explicar que hai diferencias sustanciais nas medias, tanto de prezos como nas cantidades obtidas antes e despois do Prestige. É dicir, que sen facer un análise causal estadístico por agora, temos que amosar que existe aí unha vinculación que despois é importante explicala con outros métodos de análise máis importante. Escollemos o período de base 2000-2001. O 2002 xa está afectado por un buque Prestige. Entón, fomos ata 2000 e 2001. Para, por exemplo, os técnicos do FIDAC, isto foi unha aberración, no senso de que eles querían coller única e exclusivamente o ano 2001. O ano 2001 foi un ano extraordinariamente malo en capturas, co cal, se se toma como referencia un ano moi malo en capturas por temporais, xa menospreciamos o dano ocasionado por o buque Prestige no ano 2002. Entón, esta foi unha pelexa bastante considerable que tivemos. E argumentamos que cantos máis datos para atrás mellor, pero por desgracia en Galicia ainda non había moitos microdatos. No que lles vou a presentar a continuación se fixemos un estudo de datos desagregados por lonxa, pero solamente había datos viables e bons dende 2000 ata en adiante. Co cal temos un período base limitado, pero ainda así moito máis rico que o que o FIDAC quería pretender facer, que era utilizar o ano 2001 única e exclusivamente. Aquí tiven que amosar, de feito, de que a Consellería, no seguinte diapositiva, verán que a Consellería tivo unha orden especial no ano 2001 para apoiar con subvencións aos pescadores, no senso de que fora tan mal ano que non se podía utilizar realmente como base para reclamar. Entón, tomamos datos 2001 como punto base inicial comparando, na seguinte diapositiva verán, as perdas no sector turístico en diferentes anos, pesqueiro. E aí ven como evolucionan as capturas, por exemplo, das especies menos móviles que foron as máis afectadas. Isto é solamente en plan descriptivo. Claro, non solamente temos que ser descriptivos, tamén temos que ser analíticos, pero en plan descriptivo hai que sentar a base do argumento que vas a presentar. Entón verán que, aínda que nos paramos no 2006, realmente hai moitos stocks que non se recuperaron nin no 2008, que eran os últimos datos micro que tiñamos, que siguen aínda así afectados. Pero tamén, se veamos na seguinte diapositiva, onde se ven máis as perdas con respecto a esta cantidade, as nosas perdas en stock de kilos obtidos e vendidos en lonxas galegas durante os diferentes anos, stocks das especies máis afectadas, verán, como lles digo, que aí non se recuperan hasta o ano 2008, nin moito menos. Sin embargo, temos outro problema. E o problema que acontece no 2007 e 2008 é que xa empeza a haber estudos da Xunta que nos fan a advertencia do impacto do cambio climático.
O cal temos outra vez que designar, bueno, que vimos facer. No 2007 e 2008 hai outros elementos externos ao Prestige que nos van dificultar a relación causa-efecto. Entón, decidimos acortar ata o 2006 para que despois non empregaran estes outros informes da Xunta para indicar que, bueno, mire vostede, no ano 2007 e 2008 hai moitos outros factores como o cambio climático que tamén poden afectar a estes recursos. Co cal, nos vemos na situación de que tivemos que empregar computar as perdas de 2002 ata 2006 utilizando anos bases 2000-2001. Se pasamos á seguinte diapositiva, verán que nos imos centrar tamén que houve tamén o tema de incendios no 2006. Despois dos incendios, pois tamén houve erosión. Esa erosión chegou ás praias e afectou tamén aos bancos marisqueiros. Co cal tamén para evitar ese problema, pois collemos hasta os últimos meses do 2006 e xa non metemos nada do 2007 para minimizar. Se seguimos na seguinte diapositiva, verán, sin embargo, que somos conscientes de que esa foi unha estimación conservadora e á baixa. No senso de que nas perdas do sector pesqueiro hai aínda moitos datos académicos que indican que sigue chegando a la Costa da Morte do 2011. Non sei se teñen a vista o artigo do Journal of Hazardous Materials, onde os investigadores de Vigo, facendo mostras específicas de forma sistemática dende o ano 2004 a 2011, publicaron internacionalmente este feito recurrente. Eso o deixamos caer para que foran conscientes de que, aínda que hai outros elementos que están afectando o medio, como o cambio climático, o Prestige sigue nos deixando unha pegada. Ben, entón, como computamos o valor total perdido no sector pesqueiro comercial? Tamén incluímos perdas non comerciais, que non lles vou a contar hoxe, pero nas comerciais, por exemplo, diferenciamos entre dous elementos que penso que son moi importantes dende o punto de vista socioeconómico. Unha delas é a pérdida de stock, pérdida de cantidade. Esa é unha pérdida biolóxica. Agora ben, houve unha perda en precios moi considerable. E esa é produto das nosas creencias, das nosas preocupacións como humanas. E iso tamén é algo que lles quero contar a continuación, para que vexan un pouco cal tamén é o ámbito da socioeconomía cando acontecen estes shocks no medio ambiente. Aquí recollamos datos de toda a cornisa cantábrica, como lles digo, e estimamos as perdas desde dúas perspectivas. Unha de prezos de cantidades perdidas ou cantidades non capturadas durante todo o período de análise para o curto prazo e máis a medio prazo, ata 2006 por comunidade autónoma, e despois, a continuación, fomos tamén un poquinho máis adiante. Entón, no estudo da Fiscalía, polo menos, facía un esforzo, non digo que se acadara completamente ata o punto que nosotros quixemos, pero facía un esforzo globalizador de ver que pasou realmente con toda a cornisa cantábrica. E a verdade é que o País Vasco tamén é un caso moi curioso de estudo onde houve un impacto moi considerable. Bueno, tamén somos conscientes das nosas limitacións e tamén lles expliquei aos xuíces que realmente aí estábamos vendo solamente o que eran as cantidades perdidas á hora de venta, que non consideráramos o elemento custos. É ben coñecido que o Instituto de Estudios de Oceanografía ten datos que indican que, despois do Prestige, os nosos barcos tiveron que cambiar a ruta para pescar, porque as especies emigraran. Sin embargo, non tiñamos datos micro por buque, e iso nos impediu facer un análisis máis detallado. Sería sumamente interesante facer análisis por buque, e ver como a función de custos aumenta cando hai un shock como o Prestige. Entón, isto é un pouco contarlles o que son as perdas do stock de forma moi rápida, pero o que me gusta contarlles agora é as perdas de imaxe. Porque as perdas de imaxe son fruto de creencias, das nosas preocupacións e de nós mesmos de como reaccionamos á catástrofe do Prestige. E aí sí que é un ámbito socioeconómico, emocional, cultural, etc. Les quería mostrar esta foto. Esta foto presenta o que é a visita da Súa Alteza o Príncipe de Asturias, a Súa Alteza o Príncipe de Asturias aquí á zona de Vigo. Creo que é de decembro, en un estou vendo a data, pero penso que é de decembro, é exacto, do 2002. E aquí verán a foto do famoso mexillón. Esta era unha foto que trataba de crear un tanto de resiliencia, un tanto, digamos, unha marca de apoio, de soporte ao que eran os produtos galegos. E por que isto? Pois vexan a seguinte diapositiva. Aquí temos un resumo do que facía Eroski con Sumar na súa divulgación.
La Xunta asegura que el marisco e el pescado gallego é totalmente apto para o consumo. Que aconteceu despois do Prestige? Despois do Prestige non só que os danos ecosistémicos foron moi increíbles, senón que houve un temor increíble hacia ese peixe que se decía que sabía mal, ese peixe que se decía peor, ese peixe que se decía que era raro. Entón, houve unha campaña dende a Xunta e outras campañas mediáticas, e houve, como ven aquí vostedes, pois incluso o Grupo Eroski tivo que responder a esa caída da demanda do produto galego, ou de preguntar de onde ven esta sardiña, de Galicia, non a quero. Entón, a propia industria tivo que reaccionar indicando ou tratando de amosar o feito de que o peixe despois da veda era saudable. E que pasou? Ese temor que se vira antes tamén co tema das vacas locas, a que nos levou? Nos levou a unha caída de prezos moi considerable. Estes son datos oficiais do Instituto Nacional de Estadística que eu presentei no xuízo. Son datos agregados, nada especial, pero fíxense nas medias de peixe, nas medias do precio de peixe de crustáceos e moluscos antes do Prestige e pós-Prestige. Isto xa conta unha historia de si mesmo. Perdimos unha inmensa capacidade de imaxe e de reputación dos nosos crustáceos galegos. Pero non só dos crustáceos preparados de pescado, senón tamén o pescado fresco. Faltanos a gráfica de pescado fresco, ou tela aí, Elena, ti tes a gráfica de pescado fresco. Tamén temos a mesma visión para o pescado fresco. O que aconteceu foi que, tanto desde un punto de vista de peixe fresco como crustáceos, moluscos e preparados de pescado, perdemos o que era a nosa reputación de zona que exercía o que podemos chamar un poder monopolístico. Establecía prezos no mercado español e poñemos un prezo superior ao que era o prezo de mercado nacional. Aquí, como ven, despois do Prestige, durante moito tempo, non fomos capaces de subir o que era o precio con respecto ao precio nacional. Tivemos que amoldarnos a él. Xa non somos o que se chama en economía price makers, facedores de prezos. Xa non facemos, xa non lo dan feito, por decirlo de un xeito. Esta situación foi moi agravada en algunhas especies en concreto. Eu creo que a 24 está vacía, pero pasemos a 25. Aquí temos o prezo da caballa, por exemplo, verdade? O prezo da caballa medido en lonxa. Estes son prezos iniciais. A partir de aí, pois tamén hai que facer un análise input-output para ver un pouco cal foi o impacto de todo isto. E aquí ven, a caballa en Galicia conta unha boa historia antes e despois do Prestige, simplemente vendo isto. Claro, que dirían, a varianza é moito máis alta, certo? Pero tamén a media, fíxense na media, que é considerablemente, estadísticamente, moito máis superior ao que é a media de precios en períodos posteriores. Nosotros fixemos un estudo de cada canto equivalía a esta perda de imaxe e por qué? Por que acontecer esta perda de imaxe? Porque esta perda de imaxe é moi importante, porque a reputación tarda moito tempo en construirse. Agora ben, é moi fácil de perder. E desde que se perde, outra vez hai que tardar moito tempo investir moitos diñeiro en volver a acadala. Entón temos este intanxible que é reputación. E reputación en si mesmo é un recurso intanxible moi valorado no mercado. Entón, como ven vostedes, o símbolo de reputación é que a xente está disposta a pagar máis por un produto de Galicia ou estaba disposta a pagar máis por un produto galego antes do Prestige que despois. Entón, nosotros estudamos un pouco que foi esta análise de perda de imaxe do Prestige, do buque Prestige, porque é moi considerable, porque é moi a longo prazo. E que acontece aquí? Se a curto prazo víamos unhas caídas do stock moi importantes, das capturas, a medio prazo e a longo prazo é cando aparecen as caídas de imaxe. É porque, bueno, pois porque realmente empezan a entrar máis stocks no mercado, empezan a recuperarse os mercados, e en vez de funcionar o que fan é penalizar os prezos, porque non queremos ese peixe galego. Ainda que xa hai bastante, non o queremos. Pasemos agora á seguinte táboa de evolución de precios. Teño aquí prezos e perdas de imaxe. Hai a sardiña, o xurel, caballa. Temos esa táboa adiante. Bueno, pois aí verán que non solamente, como lles decía anteriormente, houve caídas de prezo, houve caídas de cantidades, senón que a caída de prezos nalgúnas especies concretas foi en torno ao 30%. E o caso da sardiña é un elemento moi interesante. A nosa sardiña galega, no ano 2004-2005, non se recuperou incluso nas festas de San Xoán, e había que comprar sardiña a Asturias para facer fronte aos mercados. Os nosos consumidores non querían pescados galegos.
Entón, pasemos xa ao seguinte diapositiva, e como ven, se simplemente miráramos a caída de prezos, non? Presentada de forma moi sinxela a uns magistrados que ao mellor non saben moita estadística, pero teñen a causa moi clara, non? É dicir, cae o prezo. Canto cae? O 30%. Con respecto a que prezo inicial? Pois este. Cal é a perda total? Pois veríamos que simplemente facendo estas contas da vella, con todos os meus respetos, a matemática básica sinxela de todos os días, que tan útil é, verdade? Pois veríamos que xa existen perdas de imaxe moi considerables en determinados sectores de Galicia, como é, por exemplo, o pescado peláxico, as pesquerías peláxicas, chamémosles sardiñas, xurel, caballo e demais. Esta é unha pesca que tardou moitísimo tempo en recuperar os prezos iniciais. Pero o que fixemos a continuación, e por iso me quería parar un chisquiño nesto, e despois xa o mellor imos ás conclusións, Elena, porque nos estamos pasando de tempo, é o seguinte tema que fixemos con respecto á imaxe. As perdas de imaxe, como as estimamos? É porque foi interesante aí meter un modelo socioeconómico estimando as perdas de imaxe no Prestige. Bueno, porque as perdas de imaxe responden a algo. Responden ao feito de que existiu moita información, e existiu esa amplificación do que era as noticias do Prestige. Efectivamente, é traballo dos medios reportar e amplificar. E isto hai un autor que publica moito na teoría de risco na economía que se chama Viscusi. E Viscusi lle chama isto o efecto amplificador do risco. É dicir, hai un pequeno risco, pero despois todo o mundo o coñece, o cal amplifícase. E como se amplifica o risco? Pois a través do rol da información e, neste caso, os medios de comunicación. Nos gustaría ter feito un estudo moito máis amplo, onde se compaxinaran medios visuais, que son superinteresantes, con medios impresos e demais, pero é moi difícil facer bases de datos de medios visuais. Entón, fixemos unha base de datos de medios de periódico, medios impresos. Escollemos os datos dos periódicos máis relevantes a nivel de circulación nacional xunto ao Cabo de Galicia. Entón, tiñamos El País, El Mundo e ABC. E destes periódicos, dende novembro de 2012, primeiro día onde aparece o Prestige, ata 31 de decembro de 2006, recollemos toda a información publicada sobre o buque Prestige. E non só a información, senón que tamén que oposición ocupaba no periódico, se era portada, contraportada, noticias internas, etc. E a súa vez tamén fixemos un análise de contido, como se fai en xornalismo, penso. Entón, unha idea que xa se ve ben claramente é a persistencia e a importancia do buque Prestige no que foi a cobertura mediática. Se ven estes na seguinte gráfica, verán así uns puntiños como evolucionou. Temos datos ata 2006. Non sei se os ves aí, Elena, o que é ese gráfico. Sí, gustaríame facerlles un comentario que ven aí eses trianguliños que suben de cando en vez. Bueno, eses son épocas de aniversario, son os novembros. Entón, nos novembros facemos un recordatorio emocional ao Prestige. E aquí ven vostedes como foi a evolución desta información, pero esta información calou nos individuos e deixou unha pegada tamén. É unha pegada que se demostrou despois nas súas accións de mercado. Entón, o que fixemos, que non teño tempo de presentarles todo, foi un análise non paramétrico para ir determinando os puntos de corte nesa serie temporal de datos. Tiñamos moitos datos. Tivemos a oportunidade de recoller coa colaboración da Fiscalía datos de lonxas galegas desde o ano 2000 ata o 2006 de todos os días onde houve transaccións. Entón, tiña unha base de datos moi ampla. E xunto a esa base de datos creamos esta outra das imaxes, das noticias, que vou lles contar a continuación un pouquiño de como fixemos. A seguinte. Entón, o que fixemos foi estimar un modelo de como se alteraron ou moveron os prezos en función dos prezos de determinados peixes, como pode ser a merluza, ou fixémoslo por grandes categorías. Chamémoslo os prezos dos pescados peláxicos en función dos prezos dos sustitutos, as noticias que houve do Prestige, outros elementos que fan referencia á temporada onde estamos, o tipo de lonxa e así sucesivamente. Cal foi o obxectivo desto? O obxectivo desto era amosar que, aínda controlando por outros factores, como pode ser a temporalidade e a espacialidade, as noticias do Prestige tiñan unha importancia no que era esta amplificación de risco. E nosotros o que metemos foi as noticias retardadas. E a razón é porque tomábamos como referencia outros estudos onde as noticias publicadas no momento anterior ian a ter un impacto do que é o período posterior.
Entón, non lles vou aburrir moito, pero aínda así, cando fixemos as nosas regresións lineales, non lineales e demais, para o xuízo teño que indicar que buscamos estimacións robustas e sinxelas de interpretar, como verán o que son as constantes con referencia aos puntos de corte, se comparamos a media do prezo antes de Prestige con respecto ao período 2, 3, 4 e 5, que corresponde con diferentes anos, verán que os prezos siguen deprimidos e non se recuperan nin ata decembro de 2006, con respecto aos precios previos do buque Prestige. E isto é interesante, entón, tratar de entender como os mercados reaccionan e como os mercados valoran os nosos stocks. Podíamos pensar, se non houbera este factor temor ou esta preocupación que xurdiu, probablemente os mercados de peixe terían sufrido menos penas e recuperado antes o que é o espazo de mercado perdido. E así sucesivamente, se pasamos ao seguinte, Elena, entón víamos que as perdas de imaxe son considerables. Solamente para prezos peláxicos están en torno a 120 millóns de euros para este período temporal moi curto. Tamén o fixemos para outros, para os bivaldos, que non vamos a entrar neles porque non temos tempo, verdade? Para moitos máis, vamos a chegar hasta tamén os crustáceos, se ven, para que vexan que todos os grandes grupos de peixes e mariscos perderon, o mesmo pasa pois cos crustáceos, cos gasterópodos, etc. Ata que temos un resume de perda que é bastante considerable, non? E que amosa, perdón, a ver se o temos aquí, ata que imos a resume de perdas de imaxe, e debe esa transparencia 38, Elena, na que se indica o que é a perda. Perdón. E a de conclusións? De 38, conclusións, exactamente, onde verán vostedes que as perdas de imaxe son ben considerables e están en torno a máis de 200 millóns de euros para a cornisa cantábrica. E esas perdas son importantes porque hai que reclamalas, lóxicamente. Un estudo así somero, o mellor nos impediría velas. E como digo, estamos sendo moi conservadores, ou estamos engadindo ata o ano 2006, e aquí o que fixemos foi utilizar datos micro de Galicia, extrapolamos un pouco os resultados ao resto da cornisa cantábrica, xa que non dispoñemos de datos micro. Como ben verán, Galicia foi a comunidade autónoma máis castigada en termos de imaxe, e iso é importante considerarlo. Entonces, se lles parece ben, bueno, poderíamos ir entrando en gastos moitas outras cousas que se fixeron para paliar un pouco estes danos á imaxe, que tamén dan robustez ao noso argumento presentado. Bueno, víase que había un problema porque o Estado tamén engadiu diñeiro nas campañas do FROM, a propia Xunta de Galicia e así sucesivamente. Non imos ter posibilidade, Elena, creo eu, de contar o do sector de acuicultura, verdade? Vámoslo deixar, pero tamén vemos tamén, por exemplo, na diapositiva 42, onde cae o precio do mexilón moi considerablemente, a diapositiva 42. Isto é significativo porque aí perdemos un mercado moi importante. Entrou o mexilón chileno e basicamente se fixo cunha proporción moi ampla do mercado do español, o cal agora é incluso moito máis difícil en términos de competencia e competitividade. Se lles parece ben, Elena, porque xa estamos, si vamos concluindo, vou ir buscar ao final o que son as conclusións. Podíais contar tamén moito do que foi a análise do sector turístico, porque é moi curioso tamén como reaccionamos a temores, a medos, a destinos que empezan a ser interesantes porque chamase Costa da Morte, aí pois parece que hai moita actividade negativa, entre comillas, non? Moita morte, moita cousa, non? E despois ver o que é o impacto deso máis a medio prazo. Eu vou, se me permiten, xa simplemente concluir, non podemos falar do dano ambiental tampouco, non daría tempo, pero, bueno, noutro momento lle lo conto con gusto. O que lles quería comentar é que a conclusión é que, despois de ver o que son estas perdas ecosistémicas en cada un dos sectores, tamén desde un punto de vista socioeconómico hai que considerar, se vamos á diapositiva 78 ou a 79, que estes teñen outros impactos no que son sectores derivados. Por exemplo, se se perde en pesca, tamén perde o señor dos conxelados, e tamén perde, quero dicir, o que fai o xeo, e tamén perde o transportista, e así sucesivamente. Entón, na pericial da Fiscalía non só engadimos o que son as perdas ecosistémicas máis importantes que podemos estimar, senón tamén os xocs desas perdas ecosistémicas no que é o entramado da economía xeral a través dun análise input-output. Deu resultados interesantes onde, ademais de o que son as perdas directas nesos sectores afectados, hai unhas perdas de outros 500 millóns de euros. Entón, concluindo, ata onde poden chegar os modelos socioeconómicos? Pois realmente, se me permiten decirlo, pois un pouco ata onde os datos o permitan,
porque ter datos é unha limitación moi importante. E é moi importante, se estamos estudando aspectos medioambientais, ter un bo escenario base e ter inventarios de recursos que non temos nin tantos nin tan bons como necesitamos ter, o cal é un elemento fundamental. E despois, claro, tamén hai outras circunstancias. Ata onde chegan? Ata onde o bo modelo poida ser especificado, lóxicamente, ata onde podamos obter un bo modelo de comportamento, e concluindo, lóxicamente, a estes datos ambientais, se estudamos socioeconomía, temos que ligalos ao que son percepcións, preocupacións, emocións e demais. Senón nunca vamos a entender comportamento humano e nunca vamos ser capaces de entender por que se fai unha cousa e por que non outra. Entón, nunca vamos a ser capaces de entender o impacto do que é a educación, programas educativos ou que é calquer tipo de comportamento. E para concluir, entón, que é importante? Pois é importante, lóxicamente, ter boas análises econométricas, matemáticas, etc., pero tamén moi bons datos de partida. E como os datos de partida é un problema en temas ambientales é moi común, a nivel internacional xa se están facendo aplicacións que se apoian ou derivan na aplicación de Big Data. É dicir, que son os propios usuarios de teléfonos móviles, smartphones e demais os que nos van dicindo por que monte pasean, que fan cando hai un incendio, e así sucesivamente. E imos vendo como se comportan antes e despois de determinados xocs e ocurrencias. E aí temos o feito de que eses datos recuperados a través de celulares e móviles nos poden dar moitísima información no futuro para entender o comportamento humano, que é do que se trata. En ese senso, por exemplo, eu tive unha honra de participar de forma moi rapidinha nun estudo que miraba como os visitantes ás praias se comportaban cando aparecían medusas. E sacamos moita información relevante deles de que facían, que praia sustitutiva empregaban cando había medusas na praia A, digamos. E cales son as implicacións desas económicas se poden estudar a través de, xa que non temos datos desagregados, nin moitas veces posibilidade de facer enquisas a través desta nova fonte de datos que son o Big Data. E con iso deixo aberto para preguntas e suxerencias que teñan. Moitísimas grazas e moi amables por darme esta oportunidade de presentarles un pouco, darles un toquiño do que foi o traballo da pericial presentada á Fiscalía de Medio Ambiente. Moitas grazas, Elena, e moitas grazas ao Consello da Cultura Galega por terme hoxe. Moitas grazas, María. A verdad que isto de facer de man é nos momentos nos que son menos zurda, porque aprendín a manexar o rato coa dereita, pero, dende logo, que creo que nos acaba de quedar a todos a sensación é que tivemos a mellor defensa, non? Cando escoitamos que os sumarios son tan extensos, sempre nos imaginamos que teñen texto e letras e cousas retorcidas, desde logo para unha matemática, pero imagínome que desta vez quedarían abraiados con tanto número. É dicir, ao final, como caso práctico de modelo con datos, pois de verdad que parabéns polo traballo, despexaremos a incógnita o día 13, dende logo todos os aquí presentes e as persoas que nos siguen por streaming seguro que pensan en ti, en como percibirás a noticia cando veñas voando de volta. E o que me pasan aquí a pregunta é se é factible, se non incurrimos en ningún problema legal, en colgar, igual que con todos os demais relatores e relatoras, a presentación que nos pasaches, se é factible, se ti non te xogas nada, en colgala do Consello da Cultura Galega. Eu creo que non me xogo nada, pero a partir de mércores definitivamente en absoluto me xogo nada. Co cal, se me puderan esperar 3 días, sería moi extraordinario para mí. Bueno, eu creo que aquí os compañeros do Consello, vamos, a eficiencia que teñen me consta que é diaria, pero creo que os estresamos especialmente, entonces, digamos que esperar por legalidade 3 días, pois nos vai a vir ben a todos. De todos os xeitos, Elena, se adepuro un pouquiño, como teño algunha parte publicada, non teño ningún problema. E si, se me dan hasta esta noite para quitar un par de cousiñas que aínda non foron públicas, non teño ningún problema en absoluto, incluso hoxe, de proporcionar unha versión un pouco máis curta, e o mércores que ven, a versión amplificada que lles mandei poden colgada, sin problema. Perfecto, non fai falla que fagas todos os días o doble horario de México e de aquí. Respira despois da presentación, fai as acotacións cando poidas. Algúnha pregunta? Sí, dendo o ILGA, o Instituto Galego de Estadística, o compañeiro vaiche facer unha pregunta que seguro que vas a escoitar perfectamente. Vale.
Que marco imputado estás a empregar? Ajá, pois daquela, mira, empreguei, creo que son as tabuas de Galicia, pode ser da contabilidade de 2005. As tablas de Galicia e contabilidade de 2005, vale? Que foron, penso eu, as máis recentes naquel momento. Agora, mellor hai outras, pero tamén avisei, no que foi a pericial, indiquei que estábamos empregando entón relacións económicas propias do 2005, que xa hasta no 2011, que cecais, se tivéramos unhas tabuas máis actualizadas, as tería empregado, pero naquel momento non as vin, entón con as tabuas económicas imputado do 2005. Escoitaches que as máis recentes, vamos, que aquí confirman científicamente, as máis recentes son dos 2008 e que vai haber un cambio de base. Sí, é certo que hai no 2008, pero despois tiña outro pequeno problema, teño que revisar porque tamén hai unha xustificación de por que foron as do 2005, e se me deixan o correo electrónico, despois lles podo pasar a contestación. Agora mesmo de cabeza non me lembro. Vale, non, moitísimas grazas. Algunha cuestión? Bueno, de verdad que agradecerche esta dilatada xornada, isto de poder falar mar por terra é un gusto, e vamos, vimos un día pro Consello da Cultura Galega e nos tomamos un café por aquí cerca para darche as grazas por esta implicación que foi un placer e ademais, como decía o compañeiro Rafa Crecente, queríamos a presencia feminina iba por densidade máis que por cantidade e que a poñente que falou máis recoñecida da universidade que foses ti, pois non íbamos a renunciar e parece que Skype se alineou tamén con nós, así que descansa, mil grazas polas túas achegas e polas túas contas e agardamos que os titulares desta vez sexan positivos para Galicia. Pois oxalá que sí. Pois moitas grazas a todos por o interés amosado no tema, e sí, oxalá sexa, para min foi un exercicio de responsabilidade este traballo, da Fiscalía me refiro, confío en que oxalá dé algúns frutos. Tamén teño que dicir que é difícil cambiar procederes, formas de actuar. Foi unha defensa, unha posta en escena un pouco complexa, a defensa da pericial durou máis de 8 horas, bueno, pero aínda así, pois cruzo os dedos e dicirvos que non sei ata onde os convencería do que foron todos os impactos económicos, sociais, culturais e emocionais, pero o que si vos podo dicir é que penso que tampouco deixei a todo o mundo completamente indiferente. Eu penso que tamén ás veces iso é importante e, bueno, darvos as grazas a vos por ter a oportunidade de difundir deste xeito e ao mellor algún día, pois, despois da sentenza, ao mellor xa facemos incluso un análise da sentenza baseado nos datos que había previos. Moitísimas grazas. O que te quería transmitir é que, como me dixeron a min unha vez, o froito é unha cousa e o traballo pola colleita é outro, entonces o que hai que louvar, agradecer e poñer en valor en estes momentos é o traballo feito e se a colleita é boa, pois o celebramos dobremente. E se non, terá tamén un dobre mérito. Así que moitas grazas. Grazas a vos, grazas a Elena. Boas tardes. Moitas grazas.